Benvidos a Santiago Si. Hoxe temos connosco a un home que me dixo un día unha das cousas máis bonitas que alguén me dixo pola calle. E non ten nada que ver... Bueno, o que me dixo exactamente foi: xa non se ven homes como a ti. E non era por como ia vestido, non era porque aquel día eu estivera máis ou menos guapo, era porque levaba 3 ou 4 libros na man. Non sei se acorda dese día, señor Couceiro. Eu iba á biblioteca a devolver libros, e levaba 3 ou 4 libros na man, e este home díxome: xa non se ven homes como a ti. Pois non era moi habitual e cada vez é menos, porque eu creo que hoxe a xente ten menos tempo tamén para ir a unha libraría e pasar unha hora ou dúas seleccionando os libros que lle gustan. Entonces, pois, non suelen comprar 2 ou 3 de cada vez. Eu, en aquel momento, vin eso, pero que non sabía que eran da biblioteca. Eran da biblioteca, porque hai que alternar. Eu son de alternar. Eu penso que, aparte, conviven moi ben os dous mundos. E máis, na librería, que hoxe en día levan os seus fillos, hai un desconto para a xente que sexa socia da biblioteca, non é un mundo que este en contra un do outro, non? Pois mira, iso é tan ao revés para a maior parte da xente, en que din: e vos como poñedes eso aí? Pero iso é a competencia, e nós estamos completamente convencidos de que non hai tal competencia, sino colaboración. A xente que vai ás bibliotecas, vai ás librerías tamén. E a xente que non vai ás bibliotecas moi dificilmente vai ás librerías. Un día díxome o seu fillo Pablo unha frase que ten toda a razón, di: o lector é un comprador compulsivo. Sí. Acumulas cousas para ler. Si, eso é certo, e incluso acumulas cousas e empeza a ler un libro, deixo, colle outro, volvo a empezar, e o malo é que con esa forma moitos dos libros quedan sin ler. De todo, sí, ás veces sí, claro. Pero tamén podes alternar, e tamén hai momentos para a lectura. Hai momentos, hai libros que o mellor ti non estás no teu momento vital para lelo, ou que o aprecias realmente noutro momento en que sí xa estás máis para todo o que está a contar. Eso é moi habitual. Como acaba un rapaz, un executivo dunha empresa de electrodomésticos, como acaba sendo dos grandes... E sei que vostede non é moito de eloxios, non lle gustan nada, nin os eloxios nin as homenaxes, pero sendo un dos grandes potenciadores do libro en galego. Vaya camiño, non? Dos electrodomésticos ao libro en galego. Sí, bueno, iso non foi unha casualidade. Nin foi un camiño recto. Nin fácil tampouco. Nin doado, claro. Pero non é que eu fora á librería caprichosamente, é que eu quería buscar un traballo máis agradable que o que tiña. Estaba disposto ao que me pasou, e a pasar bastantes anos tratando de aprender e traballando moitas horas, pero tamén aprendendo moito e disfrutando da vida, que era o que eu buscaba. E tamén a ubicación desa primeira librería Couceiro era singular, porque vostede apostou por unha rúa de San Pedro, cando a Rúa de San Pedro non era o que hoxe entendemos como Rúa de San Pedro. Hoxe en día pois xa hai teterías, hai outras librerías especializadas, por exemplo, en poesía, xa hai outro tipo de negocios, non? Espazos de pastéis artesanais, queixerías, pero naquel momento a Rúa de San Pedro non era o que hoxe en día. A vida eu creo que se compón moito de casualidades. Eu quería poñer unha librería, pero non tiña cartos para comprar un local, nin para alugalo, un local, o que se chaman locales céntricos, que son moi caros. Porque imos viaxar no tempo, imos anos 69. Anos 69. No ano 69 as librerías en Compostela basicamente se concentraban na Rúa do Vilar. Sí. Aquí no Preguntoiro había algunha, pero fora diso xa era de tolos. Co cal, este señor había, dun mundo ata onte, había 12 anos que non se abría unha librería nesta cidade, no ano 69, e este señor chega e di: pois eu, despois de 12 anos que non se abre unha libraría, vou abrir na Rúa de San Pedro.
era o único que puiden facer, porque Porque era o máis barato que había. porque era máis barato e ademais desa casualidade que un cura que era moi amigo tiña un local nesa rúa cerrado desde había bastantes anos e díxome, si me das 1.500 pesetas de renta ao mes, eu alquilo cho local, tes que facer ti as obras, pero eu alquilo cho local, e non me importa que non me pagues mentras non teñas con que. Ti, mentras non teñas con que, sigues tendo o local e cando teñas con que xa me pagarás. E entonces foi a maneira en que eu puiden empezar. Pero esa primeira libraría ocupábase moito de libro tamén de colexios, non? Había moito libro... Bueno, eu penso que foi a librería que máis transformación sufriu desde o seu principio hasta os días en que estamos. Porque empezou sendo librería escolar, podíamos dicir, e con papelería, e terminou especializándose, pero foi abandonando os renglós que menos a min me gustaban. Nesa procura da felicidade constante. Procura da felicidade no traballo, que é onde hai que buscala. E entonces, primeiro abandonamos a papelería. E logo despois trasladámonos á República do Salvador e ali continuamos cos libros escolares 2 anos aproximadamente. Os 2 anos abandonamos o libro escolar, que era o que verdadeiramente daba diñeiro. Sí. E foi cando empezamos co libro galego, especializándonos no libro galego. E a partir de aí fomos eliminando outros renglós que a min personalmente non me gustaban tanto. E hasta hoxe que convirteuse nunha librería casi, se pode dicir, múltiple, porque ten 5 plantas dedicadas á libraría e cada unha nunha especialidade determinada, aparte de taller de encadernación e restauración. Sí, hoxe en día xa é outro mundo. Cantos anos tiveron en San Pedro? En San Pedro estivemos hasta os 75, pero continuamos aínda na Rúa de San Pedro hasta os 77 aproximadamente, aparte de abrir na República do Salvador. E cando baixan a República do Salvador, no 77, 75. Aí, cando se empeza a apostar polo libro en galego? E que non olvidemos que ainda estamos en época de dictadura. Sí, pois foi nada máis que chegar á República do Salvador, o primeiro que puxemos foi unha mesa redonda con libros en galego, porque non daba para máis, porque prácticamente non había libro en galego. E isto editabas aquí, viña de fora? Das dúas maneiras. Aquí había unha editorial que era Galaxia, que era a que máis editaba, onde o Castro tamén editaba, e logo despois empezou Xerais, empezou Irindo, e empezaron outras moitas. Pero nos primeiros anos, calcula que non habría nin 200 títulos en galego. De fondo da libraría. De fondo. Claro, non era o que é hoxe. Non, por suposto. Despois chegou a editarse hasta 1.500 e 2.000 títulos ao ano, que verdadeiramente fora mellor que non se chegara a eso e que se seleccionara un pouco máis. Pero bueno. Foron épocas de bonanzas en todos os campos. Pero volvamos a eses anos 70. Que lector? Quen era o lector de libro en galego? Pois a verdade é que era moito mellor que agora, porque todos os libros que se publicaban vendíase a totalidade da súa edición e facíanse edicións de 2 e de 3.000 e algunhas veces de 5.000. Pero o libro galego... As edicións eran de 3.000 exemplares. Sí, pero o libro galego daquela comprábase incluso por militancia e ademais esgotábanse as edicións moi pronto. Que maravilla. E así que lembre vostede algún bestseller daquel momento que se vendía así que funcionaba moi ben, clásicos? Pois mira, nos primeiros anos calquer libro que se editara vendíase. Claro, con eses números... Despois había libros que se reeditaban 2 ou 3 veces ou o que fora, pero vendíanse. Eu o único así que recordo que non se debeu de vender todo o fondo, era que, claro, facíanse edicións solo de un libro
Sí. que compramos a Galaxia, que aínda nos quedan, compráramos 12.000 exemplares. 12.000 exemplares. 12.000 exemplares. E agora, pois, quedarán 500. Pero ainda quedan, a día de Sí, hoxe ainda se manteñen exemplares dese libro. Que maravilla. Pero e había isto que, bueno, xa eran os anos, xa estaba chegando o final da dictadura, pero había como libros prohibidos, libros que chegaban baixo... Bueno, sí, iso houbo de sempre, de dos anos 50. Sí, pero isto xa se conta máis da librería, como chamaba, Gali? Sí, había moitos libros que incluso os secuestraba a policía. Viña a policía, facíache un recibo e o libro tiña que quedar ali sin vender. Pero xa en Couceiro, en República... Sí, de partir polo 75, 76, 77 e hasta 78. Un día chegaba un policía pola porta... Mire, vemos a ver cantos exemplares ten deste libro. Collías, daba os exemplares que tiña, facíache un recibo e o libro quedaba ali para non o podías vender. Sí. Pero é fascinante, non? Que isto pasou hai 40 anos. Sí, pero pasaron tantas cousas. A librería, nun momento determinado, tamén decidimos especializala en libro portugués. Porque aquí había, na universidade, a titulación de galego-portugués, e non había un libro de portugués en Galicia. Non atopabas. E entonces nos dixemos, vamos a intentar ter libro portugués. E daquela non é como hoxe que podes por transporte o libro de Portugal, bueno, sigue sendo complicado de Portugal, pero de outros países incluso podelo ter aquí en 3 ou 4 días. Daquela o libro de importación había que facelo oficialmente. Viña de Lisboa ou do Porto ou de Coimbra a Madrid, e de Madrid viña a Santiago. Pero era absurdo. Sí, e había que pagalo en dólares. E entonces eso encarecía moito. Pero moitísimo, claro. Encarecía moito e o libro tardaba moito. Como é a burocracia. E entonces eu decidín poñerme de acordo cos editores, prácticamente con todos os editores portugueses, e eu iba no coche e traía libriños. Daquela cando levaba 12 horas chegar a Lisboa, e outras 12 regresar. Viña con uns paquetiños de libros, moi poucos, pero sempre me paraban na alfándega e tiñan... Claro, porque había fronteira, non nos olvidemos que había, claro. Tiñan malí 2 horas, 1 hora, como lles cadraba. Eu cheguei a sair de Portugal para aquí, para aí iba sempre por Tui, pero cheguei a sair hasta por Ayamonte, todas as fronteiras de Portugal, porque mentras non me conocían, como o libro non podía pagar aranceles, pois mentras non me conocían deixábanme pasar con unha caixiña ou 2 de libros, pero que xa sabían quen era, entón non. Pero era vostede como un extraperlista de libros. Pero moi... Pero de libros, que maravilloso. Pero moi peligroso. Mira, é que sobre eso eu creo que pouca xente chegou a saber as circunstancias en que se movía ese sector. Eu facía moitas exposicións do libro galego en Portugal, prácticamente en todas as ciudades fixen exposicións do libro galego. E unha vez fixen unha exposición do libro galego en Lisboa de acordo coa imprensa nacional. Entón, a imprensa nacional invitou a xente daqui da Consellería de Cultura os que quixeran ir. Foran 3 ou 4 foran, seguro, invitados polo goberno portugués. Entón, o conselleiro daquela época dame uns libros para regalar ás autoridades portuguesas cando eles chegasen alá, non para que los regalara eu. Entón, eu dixenlle, sí, pero tes que me dar unha carta, porque na alfándega vanme dar unha carta dicindo que eran libros que iban para tal, e na alfándega portuguesa non se conformaron con eso, que me romperon todos os papeles que iban en papel de regalo, e romperonme todos os papeles, abriron os paquetiños, a pesar de darlle a carta, non.
Abriron un a Sí, un todos os sí, líos sí, para Os comprobar. paquetiños que levaba, sacaronlle o papel de regalo, que era como iban. E E dai despois- por arriba a todas as anécdotas que te podas E despois imaginar. chegaron os 80. Chegaron os 80, que xa foi a época de esplendor tanto dos libros como dos autores, Sí. como dos autores galegos, que falaremos deles, porque hoxe vou facer algo que nunca fixen a toda agora, que é estar co señor Couceiro e dicir: facemos un pequeno paro nesta conversa, imos á librería Couceiro e continuamos a falar con este home da historia desa aposta polos libros en galego que fixo dende case os seus inicios no mundo da distribución, da edición e da venda de libros, o señor Couceiro. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. E do señor Couceiro pasamos á libraría Couceiro. Vouche poñer, vas odiar neste momento. Queres dicirlle algo ao teu pai? Non, todo é cortar e listo, vamos a empezar. Non. Pero non queres dicir non, acabo nada. de velo xa, non hai problema. Non hai problema, non queres dicir nada, non? Hoxe queda un pouco monográfico, pero a ocasión o requería, máis nas datas nas que estamos. Lembrar unha cousa, que estades toda a semana na rúa. Fora. Bueno, na rúa, Sí, na na praza, praza. non na rúa sen Non na xeral. rúa, efectivamente. Claro. Encántame estes momentos en que María, que é tan sumamente pudorosa, eu acabo poñendo nestes bretes. Porque eu vin aquí A para falar de presentar libros, libros, tío, nada para- máis. es como umbral. Efectivamente, eu para falar de libros. É a nosa Non umbral. do meu, pero... Claro. Gustaríame ese momento. De que de falar do meu. Claro, porque entón xa teríamos que facer algo como moito máis rocambolesco, non? Entón entrevistar, por exemplo, a Pablo en plató, Sí, a ver que- vir aquí e que ti falaras do teu libro. Imos Comezamos ao con noso. noso. Hoxe hai un exemplo que é que a literatura galega nesta semana das letras é ampla non o seguinte, e podemos coller dende un clásico, reinterpretalo ou continualo, podemos ir ata Xapón ou podemos incluso falar de música na nosa lingua e Sí, dalle moitas voltas, é certo. a todo. Sí. Comezamos con Non é unha reinterpretación, realmente na Illa do Tesouro Stevenson no último capítulo narraba a volta, non? Do barco. Bueno, pois isto ven sendo a volta. Claro, entón colle. Entón, o que fai, neste caso, Xosé María Lema, o título é Costa do Sol por o regreso da Illa do Tesouro, e o regreso da Illa do Tesouro é porque tamén ao mesmo tempo o regreso dese barco. Claro. O que fai é ese capítulo detallalo, por dicirlo de algún xeito, ven sendo unha novela de aventuras, pero neste caso bueno, a Hispaniola, que era a Goleta, claro, porque a Hispaniola, que era a Goleta, pois antes de chegar a Bristol ten que facer unha parada técnica na Coruña, e casualmente ali ten que defenderse dun bergantín pirata, Claro. e ali é axudado por 2 rapaces coruñeses. Porque E esta aí é está, claro, está de novo Jim Hawkins, o protagonista o neno sí, o Urma, da sí. Illa do Tesouro, e faise amigo de Xabián e e Mariña, de que son Mariña. os 2 rapaces que van a axudar Claro, a todo contra os isto piratas. a Goleta ven co tesouro, claro está. Claro, Efectivamente. case nada. Que é o que teñen que facer eles, salvar o tesouro ese. Non, o que fai Xosé María Lema é coller ese derradeiro capítulo da Illa do Tesouro, coller eses personaxes, crear novos personaxes e ampliálo a esta novela xuvenil para arriba. Sí. Podemos Efectivamente, deixalo xuvenil para arriba. para a xente que lle gusten as aventuras, Novelas de aventuras. de calquera idade, pero eso, a partir de 16, 17 Sí. anos, Sí, a partir de 16 máis ou anos, ben, menos. sí. Formigas. Formigas, pois vamos Unha nova misión. pola cuarta, Sí. pola cuarta misión das formigas. Neste caso, Tokio, antes pasaron por París, por Nova York e por Barcelona. Os protagonistas son os mesmos, Formigas é un grupo de 4 integrantes unha brigada especial, digamos, non? E nas 3 entregas anteriores tiveron que pelexar contra o doutor Pau Mao e vencérono. Pero neste caso o Pau Mao xa está cansado, di que esta vez vai vencer el, e leva hasta Tokio, pois, bueno, ao principio digamos que
tenta un pouco engañalos cunhas bolboretas, pero non ese realmente o seu fin. Formosa, Forxán, Fornela e Formail. E o Dr. Paumao está nun barco de deseño futurista E ali solta unha chea de bolboretas, pero a cousa é moito máis... envelenadas. Envelenadas? E xa non digo máis, A mí gusta moito como o libro de Pera Tobaruela e con ilustracións de Andrés Meixide, e gusta moito este tipo de libros así como infantís que vanche... Claro, por exemplo... Explicando os personaxes... Fornela, extraordinariamente áxil e flexible, a súa especialidade é atopar calquera tipo de pista. Ou Formosa, intelixente e perspicaz, é a xefa dos formigas, baixo a cabeleira agocha as súas as. Formigas... Que iso é unha brigada especial. Claro, non son calquera cousa. Formigas, dicíamos que este é o cuarto. O cuarto dos libros. Debuxos, ilustracións de Andrés Meixide e texto de Pera Tobaruela. Fantasía cas palabras, papi e mami. Con ilustracións de Xosé Tomás. Pois neste caso, o que fan... Bueno, realmente aparecen como autores Jorge Juncal e María López, que o que fixeron foi unha adaptación para o galego duns textos orixinais de Rosa Modrego, pero lembraste que estivemos mirando e aquí participou moitísima xente, verdad? Porque músicos... É que lle digo a María, eu estaba un pouco empanado, e lle digo a María, pois a verdade é que non coñezo a ningún dos músicos. Empeza a María. Magín Blanco, Xoel López, Faltriqueira, Sergio Tano, claro, empezas a ler e ao final sí, hai unha chea de xente coñecida. Pues, fantasías coas palabras, o que fai un percorrido polo noso abecedario e unha canción con cada unha das letras. Abracadabra, Canción do C, Lúa de la... Bueno, é un percorrido por todo o abecedario. Este é o típico formato libro-disco, que dicíamos, textos de Rosa... No, a ver, os textos, o galego e as adaptacións son de Jorge Juncal e María López, pero os textos orixinais son de Rosa Modrego. Vale, editados no libro Versos de Fantasía, unha letra para cada día. E con ilustracións de Xosé Tomás. Fantasía cas palabras. Libro CD, este formato que tanto lle gusta aos pequenos. Cuarta aventura de Formigas, neste caso Misión Tokio. Os formigas van volver loitar contra o doutor Paumao. E ilustracións de Andrés Meixide e textos de Pera Tobaruela. E se queren saber como continuaban as aventuras de... Como era, John? Como continuaban, non, como volveron. Como volveron, pero continuaron tamén. Bueno, realmente... A ver, Stevenson xa rematara a obra, claro. Xa estaba de volta en Bristol, sí. Entón aquí, digamos que o que fan é contar, bueno... Fan un spin-off. Eso, o que efectivamente. Chama. Fan aí unha cousa cando chegan a Coruña, que isto non o tiña previsto Stevenson, porque seguramente non tiña coñecemento, claro, non sabía da Coruña ben, claro, pero se non terían a Hispaniola tería atracado na Coruña. Costa do Solpor, o regreso da Illa do Tesouro, de Xosé María Lema. E ademais poden aprender, entre outras cousas, o que é un tolete. Por exemplo, máis vocabulario, sí. Ten vocabulario marítimo, como son de Porto de Mar, sei esas cousas. Costa do Sol por regreso da Illa do Tesouro de Xosé María Lema. Non queres dicir nada máis? Ata vindeira semana. Ata vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar de historia do libro en galego, pero dende un punto de vista da persoa que che pon nas mans os lectores os mellores autores e os mellores libros no noso idioma. Temos connosco, estamos a falar co señor Couceiro. E chegamos aos anos 80. Onde todo foi unha explosión, onde os autores perseguidos convírtense en estrelas, onde o libro galego está de moda, onde se pasan de editar non sei cantos poucos, un número reducido de centos de libros ao ano a milleiros de libros. E todos nos creímos que iso ia durar, non? Que ia ser sempre así. Ou vostede é bastante incrédulo, en xeral? Non, eu estaba convencido de que iso non iba a ser sempre así, porque pasei 25 anos dicindo á administración e aos editores que se estaba facendo pan pa hoxe e fame pa mañán. Cando abrimos aquí na Praza de Cervantes, que hai 10 anos, daquela dixen, señores editores e administración, a fame xa chegou. E iso é porque iban as editoriais
prácticamente deixando de editar a maior parte dos libros, porque chegou a crise e eles foron os que primeiro a sufriron. E sufrirona, eu creo que por varias razóns, pero sobre todo porque se editara tanto que non se vendera que non podían pagar os almacéns. Onde se acumulaba todo. Onde se acumulaba todo porque se producía e non se vendía. E a miña teima coa administración e cos editores foi sempre que había que reservar unha parte da subvención para promoción. E iso nunca se fixo porque era máis cómodo. Claro. E entonces a administración estaba moi contenta porque non tiña protestas e os editores tamén porque recibían o diñeiro. Pero a pesar de todo, igual me equivoco, pero vostede tamén tocou o pau da edición, non? Bueno, sí, para eso foi sempre a título así moi particular. Totalmente, o sea... Normalmente eran libros para regalar, o sea, libros que editaba a librería, para regalar. E logo, despois, máis tarde, pois sí, tamén editamos algo, porque fixémonos con unha editorial de aquí de Santiago, que era unha editorial que tuvo bastante prestixio, incluso levou un premio ao libro mellor editado, lá polos anos 80 ou así. E entonces agora temos esa editorial, pero que é máis ben un capricho personal, que non é unha editorial que produza moitos títulos, moitas edicións. Vostede segue na procura desa felicidade, non? Edita tamén para ser feliz. Cando fai algo, ao final o fai por ser feliz. Pois mira, concretamente desta editorial, pode dicilo o nome, que tamén non o di, e xa provei. Edicións do Cerne. Edicións do Cerne. En esta editorial, o único que facemos é editar facímiles caprichosamente daqueles libros que a nos gustan. Claro. Libros que non teñan... Que non é vostede son, esa editorial. Libros que non teñan dereitos de autor, porque a min no traballo non me gusta ter ningún tipo de complicación. Claro. E editar libros de autores vivos ou con dereitos de autor é moi complicado, por bastantes razóns. E entonces eu nunca quixen complicacións na librería e tampouco as quero coa editorial. Teño que dicir que a editorial é así, caprichosamente, pero que eu nunca me faría un editor á usanza. Porque non é vostede... Porque é moi complicado. Tampouco un libreiro á usanza. Vostede que di o de que nunca non quere problemas con ninguén, non? Eso é certo, pero ás veces sí que me chama a atención que se colgaron etiquetas, non? É desta tendencia ou desta outra, cando a súa librería sempre é un espazo aberto a todo o mundo. Sempre foi un espazo... Mais desde que está en Cervantes, que hai espazo, non? Non, pero é que xa era antes xa era un espazo aberto a todo o mundo. As etiquetas que me colocaron, eu non entendo nunca polo que foi. Entre outras, chamabanlle aquela esquina na República do Salvador o foco infeccioso da ciudad. Chamabanlle o foco infeccioso da ciudad. Eu, claro, estos eran cousas que necesitan moita máis matización, pero isto viña polo reintegracionismo, porque ali sempre viñeron os reintegracionistas, e os que non eran reintegracionistas viñan menos. E entonces... Pasa que a diferencia, supoño que aí era que os reintegracionistas non tiñan un espazo onde amosarse, a xente que non o era si que tiña un espazo moito maior e, como sempre, cando o diferente colle un mínimo de visibilidade, multiplícase por 1000. Sí, pero acabou sendo un foco infeccioso. Houbo moitas razóns. Eu, por exemplo, unha das cousas que promocionei, que non se levou a cabo, só se editaron 2 títulos, era facer unha colección de libros. Conseguín que os editara un editor portugués, Sá da Costa, veu aquí, puxose de acordo con certas persoas, e era para facer unha colección de libros, un autor galego e un autor portugués. E editouse o primeiro de Carballo Calero e o segundo de este autor portugués, bueno, que non me sale agora o nome. Bueno, da igual, tampouco... Pero era o autor portugués máis destacado, era de filoloxía. Sí. E chegou a ese número
E aí E aí parou porque había tanto lío que nin o editor quería soportar nin a maior parte dos autores. Por que cando vostede xa ten, bueno, vostede, o negocio xa ten un nome, que a mí gustame moito unha cousa que di o señor Couceiro, volvendo ao inicio, non, daquel rapaz que era un executivo dunha empresa de electrodomésticos que acaba montando unha libraría. Volvemos ao mesmo que dixo antes, da subvención na promoción. Dicía, o libro é un obxecto, o libro tamén hai que saber vendelo. A cultura tamén hai que saber vendela. Hai que dicir que iso estaba de unha maneira moi obsoleta, porque as librarías tiñan os libros dentro das vitrinas ou nas estanterías, pero o cliente non iba ás estanterías, sino que pedía o libro e o libreiro servíallo. E o primeiro que fixemos na República do Salvador foi poñer mesas por todo o local con libros encima para que o público tivera acceso a eles, a consultalos. Bueno, é unha das cousas máis bonitas que hai dun libro, aparte do seu contido, que é algo obvio, é a cuberta. Sí. A cuberta dos libros é algo maravilloso, é máis, é o que che entra polos ollos. A cuberta do libro e despois, se un libro está ben editado, dá moito gusto pasarlle as follas. Efectivamente, eso sería para ter outra conversa que non ímos ter con cámaras diante sobre o mal que se editaron ou se editan algúns libros e o ben que se editan outros. Por que marchar para Cervantes? Cando xa ten un nome... Como dixen antes, esta libraría destacouse sempre na transformación prácticamente desde un principio. Había que falar de máis cousas. Tuvemos máis librarías en Santiago. Sí, Tuvemos unha libraría, a última foi no Hórreo. No Hórreo, lembrome ben. Sí, tuvemos outra no Franco, dedicada a libro antigo. Ese sí que non. Tivemos a libraría médica en Rodrigo de Padrón, especializada exclusivamente en libro de medicina, etcétera, etcétera. E fomos quedándonos con aquilo que verdadeiramente disfrutábamos. Foi limpiando, non? Limpiando todo o que sobraba, o que era exceso e quedando. E entón, ben... Iso ten uns costos moi elevados, Sí, totalmente. Pero a satisfacción é moito máis grande. Entón, ben, para Cervantes e deciden, unha señora libraría en pleno casco histórico, volvendo un pouco a esa orixe, non? Esa orixe das librarías que estaban na Rúa do Vilar, colocar unha libraría en pleno casco histórico con 5 andares e cada un deles especializado. Libro infantil, libro en castelán, guías de viaxe... Pódese dicir que iso sempre vai basado na experiencia que un vai acumulando. Pero que hai un andar enteiro dedicado ao libro en galego. Sí, o primeiro. Pero iso, como dixen antes, son sempre circunstancias. Nos, a libraría do Hórreo, tiñamos que pechala porque terminaba o contrato de aluguer e había que pechala. A de República do Salvador vendemos o traspaso en aquel momento que se vendían moi ben e entonces decidimos invertir o diñeiro. E o diñeiro había que invertilo nun sitio que poidera ter algo de futuro. E pensamos que a ciudad ten moitos sectores, pero este núcleo da Praza de Cervantes, onde desemboca todo o norte da ciudad e o camiño de Santiago, pois que podía ser un sitio ideal. E encontramos esa casa, ese edificio, e aí montamos a libraría. A reforma que ten esa casa... Porque a casa estaba dada en ruínas e tuvo que facer todo novo. A reforma que ten esa casa e todo o sistema que non se ve dende fora, non todos os sistemas que ten hoxe en día de absoluta modernidade, non? Para albergar... Iso máis ben hai que agradecerlle ao arquitecto, porque son os que verdadeiramente teñen idea diso, e nós o único que lle pedimos era que fixera unha cousa un pouco destacada. E
debe de ser algo que fixo, porque veu xente de todos os sitios de España a ver a librería. Bueno, é certo Viñeron que- moitos constructores de aquí, viñeron da Escola de Arquitectura de Coruña, de Madrid, de Barcelona, porque parece ser que, entre outras cousas, a escaleira é unha cousa que é moi destacable dentro ben do bonita. edificio. Pero a librería en sí é ben bonita. E a dicir que, ao final, a ver, a libraría, por moito amor que lle teñamos os libros, é un negocio. O sea, é un negocio. Ao final, hai que gañar cartos, non? E o certo é que cando vostedes colocan na praza de Cervantes esas mesas, non? E ao final é unha venda de libros. Pero a outra visión disto é como se dinamiza esa praza, que vida ten esa praza cando vai un poquinho de bo tempo e está todas as mesas, toda a xente parándose ali, mirando libros. Bueno, aí hai que decir que non é todo o mérito noso. Cando nós compramos o edificio ese hai 12 anos, a Praza de Cervantes estaba moi diferente a como está agora, pero non é todo o mérito noso. Foronse poñendo moitas tendas, Sí, tamén. moitas tendas en que están mellorando o que había. Pero que exista esa especie de mercadiño de libros, non? Bueno, iso sí que Iso foi... dalle moita vida. Iso sí que foi unha loita nosa coa administración. Porque hai que pedir permisos, non é que este señor decida que vai colocar ali porque ten o local. Isto non son como as barras, o sea, como as terrazas. Isto hai que pedir permiso e negociar día por día, non cada día que negocie, pero negociase por tempo. Non é só que haxa que pedir permiso, é que hai que pagar como terrazas. Claro. Pero aínda así pasamos bastante tempo sin que nos autorizaran para poñer as mesas cos libros. E ao mellor autorizábanos pois 2 sábados ou 3 sábados e claro, iso era moi complicado porque ter que ir a presentar o escrito de cada vez ao Concello. E logo despois, nun momento determinado, dixéronnos, bueno, si pagades, autorizamos polo ano. Dixéronnos, encantados, nós o que queremos, e entonces pagamos. Eu que quero dicir con isto é un negocio, eu entendo que é un negocio, pero hai outro fondo, lóxicamente, hai outro fondo que é como queda esa praza, esa vida que ten. Así que hai outro tipo de negocios que tamén axudan, pero o certo é que podes estar ali parando un momento mirando un libro, a chegarte ao café a tomar un café, a chegarte á tenda de non sei quen a mirar unha saia a unha muller, ir a de Vicente a mirar unha camisa, porque faise vida, faise barrio, e de outro xeito, mellor, si que ías directamente a un sitio, pero continuabas cara abaixo, e así. Eu creo que esas son cousas sempre atractivas, porque antes de nós vir para aí os xoves viñan os anticuarios de Galicia e esa praza estaba abarrotada de xente, polo menos durante a mañán. E agora nós salimos os xoves tamén, porque como nós temos libro antigo, dixemos, e por que non vamos negociar co Concello para que nos deixe poñer libro antigo igual que poñen os anticuarios nos portales, e autorizáronnos. Ao final o mundo do libro é bonito. Ou arrepentiuse algunha vez de ter algún momento da súa vida dixo, por que me metería eu nestos dos libros? Non, nunca, todo o contrario. Tuven que facer moita labor para que os fillos continuaran. E se eu tivera algunha dúda, non os animaría a eles para que continuaran. Está orgulloso de que eles continúen co legado? Orgulloso non, orgullosísimo. O que non sei así van a ser capaces, pero... Por que? Porque cada vez é máis complicado todas as cousas. Non pon en dúbida a súa valía. Non, por suposto. E ademais non a poido poñer porque cada un vale po que quere. Que agora, nestes momentos da sociedade, o mellor non é tanto así, porque igual queren menos. Pero mire, os seus fillos, que a mí me tocan na idade, non? Pero teñen o dos vellos libreiros, non? Que ainda que son rapaces novos, teñen o dos vellos libreiros que ti te chegas, ti preguntas, e hai unha opinión. O mellor non hai unha opinión de a lectura de todo o libro, que na maioría dos casos sí que hai, pero sí de
que é este libro? De que vai este libro? Porque hoxe en día, claro, hai moitísimas publicacións. Hai unha opinión de preto. Non, os libros non son simplemente obxetos para vender. Os libros son parte, é algo para vender, pero algo que ten un fondo cultural. Sabes cal é a mellor, a parte mellor da librería? Cal? Que a conta vosa aprendemos todo. Todos a conta aprendemos. dos lectores Claro, aprendemos todo. Todos aprendemos, efectivamente. E iso é moi enriquecedor. A parte de que sempre estás con ilusión. Sempre estás con ilusión. Non estás aí detrás do mostrador mirando a ver que hora é para poder pechar a porta. Ao contrario. Sabe como me gusta moito da súa librería? Cando chego, baixo a parte dos... Libro infantil. Do libro infantil, e atopo algún rapaz ou algunha rapaza sentados, lendo. Sentados o mellor no chan, o mellor non van mercar ese libro, o mellor están ali cos pais mentre están elixindo, pero nese momento están sentados cun libro aberto, porque ese é o futuro. En eso tamén foi no que fixemos bastante traballo e conseguimos estar recibindo visitas de colexios que veñen Constantemente. Que veñen cos alumnos e entonces baixan a sección do libro infantil, pasan ali uns 15 ou 20 minutos e logo despois danlles unha charla no taller de restauración sobre como empezou o libro e como se fai un libro. E hoxe, sabe o mellor de toda esta conversa? Que ao final, do que podía contar, non contou nin a metade da metade. Isto podría ser unha entrega tras entrega. É moi difícil contar todo. Eu sei que non o vai facer, pero as súas memorias valerían ouro. Non valerían nada. Bueno, porque usted é un mito. Señor Couceiro, moitísimas grazas por vir. Gracias a vos por tratar de promocionar o libro, en que creo que iso é moi saludable para toda a sociedade. Quédome con dúas cousas que dixo hoxe este home. A primeira, que ler é moi saudable, e a segunda, que deberíamos de procurar todos. Facer na vida só aquelo que nos faga absolutamente felices. Nos marchamos, isto foi Santiago Sí, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.